Clockwork Knight. Disfruta desta aventura con personaxes renderizados de Silicon Graphics, entre aspas, e impresionante calidade cinematográfica. Neste maravilloso mundo de xoguetes en 3D, cando o reloxo dá a medianoite, Pepro Chao cobra vida armado ca súa espada. Anda, xoguetes que cobran vida. Logo miramos as datas. Tendrá que loitar contra mobles traidores, enormes obstáculos e rematar cos malvados para salvar, antes do amanecer, a quen ten que salvar. É un cabaleiro. Sí, unha princesa, efectivamente. Unha princesa secuestrada, por suposto. O CD. Aquí temos abaixo a portada xaponesa do Clockwork Knight. Poño as xaponesas porque como son formato cadrado, pois é que me queda ben a mí para montar aquí o chiringo. E iso, unha intro en full motion video. Bueno, full motion sí. O de full resolution xa outro día. Imos coitar un poquinho. Tamén primeiros xogos en CD así máis potentes. Wake up, dear friend. It's midnight. Welcome to the club night. Falla que non xogo isto 20 anos tranquilamente ou máis. Pois sí, isto de que os xoguetes tomen vida, dicíavos, novembro do 94, Toy Story é do 95 mínimo. Diría que verán do 95. Que hai moito, te veo moito conto que ten esta cousa. Pero sí que é chamativo que xogo en 3 dimensións, o sea, gráficos en 3 dimensións, con este acabado que vedes que non é moi alá. Aquí o problema é a resolución, non é tanto o modelado, que o modelado eu creo que pode estar a par de Toy Story 95, correcto. Fixas que o modelado non ten moito que ver non queda moito atrás da Toy Story 1. A nivel facial, a ver, saltando as diferencias, tamén creo que un señor quen fixo esta intro e xa. Aquí o problema é que para comprimilo nun CD, pois está. Aí. Pois hoxe isto para velo, xerelo. Nah, isto vai ser seguindo ben. Mentre están aquí co duelo de cabaleiros. Está ben retido. Aparte, ainda se xogaba moito con que fosen bastante visuais as introducións. A forra sen dobraxe, subtitulado, chega a máis países. Sí, non está mal tirada, Que fica, ahora é super básica, pero no 94 unha intro que ten así os seus planos, o seu storyboard e que funciona narrativamente. E a música que vai acompañando. Pois cuidado co raste, non che veña aí un xoguete vivo. Estas tonterías da música que vai ca... Desaparece a princesa. O argumento si que é o de sempre. Claro, aquí vemos o cabalo, que é moi chamativo. O cabalo, vémolo aquí, pero logo no xogo non o temos. No segundo xogo cheguei a eses xoguetes que se volveron Tarabirubi, Tarabirubá. Agora voute a snackizar. Voute a snackizar. Pois aí está. Saltamos a intro porque logo vai ser a mesma. Espero que acabe de escribir algo aí bastante grande e non me sae no chat todo. Sí, no, a ver. Obviamente en Toy Story non sendo de outro, pero bueno, é chamativo que apareza isto así un poquinho antes. Aquí hai un pequeno truco, creo. Ou non, non, as cellas. Cousa que te olías todo aquí. Opcións, que tiñamos en opcións na época?
De feito, Clockwork Knight 2 non se sairía incluso antes que tal. Aquí temos distintos niveles, entrenamento ou fácil, normal, difícil. Imos xa normal. E aquí sempre había o clásico de escoller vida. Sempre vamos poñer 6. Non sei se nos vai dar tempo a moito se xogalo inteiro ou non, porque hai que ver o bug. O bug, aparte, é un xogo que xoguei só a demo dun nivel, co cal non sei exactamente como vou a topar. Pero aquí vedes controles moi básicos, saltar e atacar, non ten máis. Nese caso vais en plataformas de libro, bastante clasiquiño. Iso sí, música agradable, non é... A batería sona un pouco a latón, pero vai, esos pianiños, ese son que xa é máis 32 bit que non é os chips de son que tiñamos nas consolas anteriores, nas 16 bit. Pois imos comezar, que creo que me van chantar outra vez a intro. Xa non, vale, xa vin a intro. E aí temos 4 niveis, 4 mundos, perdón, 4 habitacións. Non é un xogo longo, o 2 sí que xa vai ser máis longo, ten 10 fases, este ten 4. En cada mundo, digamos, ten outras 3 e un xefe, creo que vai dividido. E canción de primeira fase moi entretida. O que temos abaixo son as vidas, esas 3 rodas. E como vedes, digamos, se o B lle damos moito, pois mantemos este ataque así. Aí había un botón para... Se mantemos o botón, agarramos e soltamos. Para diante, correr. E logo un salto con máis velocidade, efectivamente. Como vedes a nosa espada é unha chave. Ollo. Sora, Kingdom Hearts, que pasa? Que xa estaba visto antes tamén. E vedes, é basicamente unha cousa moi básica. Personaxes, digamos, que son en dúas dimensións, ainda que modeladas en 3D, pero digamos que son sprites, son planos. E temos ese escenario que sí que é poligonal, esta mesa polo que estamos camiñando. E temos aí unha personaxe no fondo que, efectivamente, pois aí aparece en primeiro plano. E aí agora levamos un susto. E isto era invencibilidade, vale. E temos tamén reloxos. Pois... Básicamente, para vedes que cada fase temos un tempo límite. Ahora mismo marca 4 minutos e 20 e poucos segundos. É verdade que o salto non é o máis preciso do mundo, pero é acostumarse un pouquiño. Pois debe ser. Fixadevos que podemos tamén apañalas ca espada. Pero non é un xogo que dé moitos problemas co tempo, Sí que ten un pouquiño de exploración. Aquí podemos ir un pouquiño para atrás, máis arriba. Seguro que atopamos aquí. Había fases secretas. Así que o xogo non é super revolucionario, pero bastante eficiente. Entón metémonos aquí e chegamos, creo que a unha fase bonus ou unha cousa especial, ou algún sitio onde temos máis obxetos. Aí vemos ao fondo que hai uns monos. Había estas chapas. Vale, estas chapas creo que son logo para unhas tendas que hai entre fase e fase. No caso, claro, eu non lembro moi ben aquí a ruta. Xa vos digo, este xogo fai que non lle dou. Pois bastante. Si de feito teria que ter ido por arriba. Vou ver se podo facer camiño para atrás así. Pois sí, un poquinho así. Entón, claro, estas pezas, logo creo que hai un minixogo entre fase e fase que sí que nos veñen ben telas. Así que vou aproveitar. Logo máis xogos, por exemplo, en PlayStation que temos que usen isto, pois o Clunoa, se non lembro mal. Creo que eran sprites tamén o que tiñamos ali. Digamos que esas caixas fai un pouco o efecto das tuberías dos tubos do Super Mario, non ten moito máis. Aquí vemos esta casa que... Carabum, chimpum. E claro, é unha tontería, pero chamaba a atención ver este relieve do 3D caendoche a casa por diante da cara. Xa vos digo, non... Para a época... Está bastante ben resolto, porque ao final non estás empregando moitos, digamos que unha cousa que tiñan problemas tanto PlayStation, Saturn, un pouco tamén de 64, o modelado de personaxes, o sea, modelos, obxetos con moitos polígonos pode dar problemas, pero aquí cando tes figuras case todas rectangulares con un pouco de textura, a verdade é que dá o pego ben e as partes máis complexas resolvelas con sprites en dous dimensións ou feitos a man, ou neste caso pillando de modelos de máis complexidade. Pois parece unha solución que está bastante interesante.
nada, os fondos é un bitmap feito aí daquela maneira. Feitos lápices, por exemplo, tamén son sprites. Estou vendo aí. Son aí recortes en dúas dimensións. É música entretida, xa está, xa máis. En este caso temos un esqueleto de un dinossauro, co cal o xogo, pois obviamente xa é un 30% mellor. Probar aquí a botar unha carreira. Que sóname. Aí está, unha vida. Aproveitamos para correr, para facer eso tal. E aquí temos a meta. E aquí había como unha especie de imitación de peleteiro. Ai, ao. Había que saltar cando poñía Night. Non lembro agora. Non lembro exactamente de que consistía este tramo final. Pero como vedes, cousas básicas dun Mario. Pois tamén temos como unha especie de minixogo ao final. No Mario tiñamos a bandeira. Pois aquí temos este salto. Sin con graphics total. Sí. Aquí, variación da fase. Esta creo que tiña un pouco máis de... mirade, a bola de Ruby, que me gusta moito porque... Sí, porque a cousa era darlle o despertador. Pero, en fin. Claro, isto entón agora... lembro, para arriba. Entón rompemos e temos este resorte, que tamén o podemos agarrar. Estou que o reloxo non lle dou cando toca, Entón, claro, agora aquí co resorte aquí... Ui, que lío. Seguramente o resorte me faría falta por outro momento. E aí vemos que caen estas caixas. Se pasásemos por abaixo tiñamos unha ruta que nos levaba pois por aí a unha vida ou algo... Sí, a unha vida. Non apurei, pois nada. Claro, se fixades isto ten hasta 3 estrelas. Podemos darlle golpes. E así mentres... Claro, se esperta mentras os temos na man, danos un golpe. Vamos correr agora a ver se sai ben. Ui, non. Si, esta fase xa nos obriga a ir por aquí, por distintas caixas. Aquí estaremos no estante de abaixo. Pois aquí, outro efecto. Sí que xoga un pouco, agora que temos isto de profundidade, que é doado de facer. Non é como en xogos de Mega Drive ou de Super Nintendo, que teñen que facer así un pouco unha cousa visual máis... Gastaban píxel, aquí non. E tes modelado, móvelo para diante para atrás, xa está, non ten máis. Aquí ahora estamos na zona de libros. Agora sí. Bola de rugby. Aí estamos. Isto podíase tanto tirar como... O que non lembro se flotan os libros, sí, porque... Pues nada, mecánicas de empuxar. Que son invencible. Pois... Neste caso tamén música de invencibilidade, que cando acaba invencibilidade. Está sincronizada. Que non en todos os xogos pasa, Por exemplo, no Sonics, no primeiro non pasaba. Tienes que memorizar en que momento da canción se che acababa. Vamos por arriba. Aí, xa, sen mirar. Este libro se volveu tolo. Tapámoslo co bloque. Que hai unha cousa de física raras aí. Pois xa imos chegar aquí ao último. Claro, aquí hai que pararse cando poña Night, creo. Clockwork. Pois non sei que hai que facer. A ver, a que caer no C, despois no L, despois no... cando pon... No, clock tampouco pon. Non sei, non lembro que había que facer. Para iso teño instruccións do xogo. Veña, a ver se ven aquí. Claro que non enseñei a caixa por dentro e nada. Pues nada, libreto clásico de Saturn. Védelo bastante ben aquí, creo. Se estás no móvil un pouco menos. Libreto clásico de Saturn no mesmo momento. Sacar no ordenen, porque non sei que palabras hai. Ai, xefes xa. Que tangos, que música de tango nos xefes.
Que estos misturaban o sombreiro é 3D e o outro é... Que maravilla de canción. Uy, memoria desbloqueada agora mesmo. Ou hai que darle moitos toques. Porque ahora vai camiñando, non? Sí, iba camiñando hasta caer en riba. Pois creo que son bastantes toques e xa está. Non ten moita dificultade este xefe. Non ten moita dificultade, pero... Ah, vale, claro. Que podo darle máis dun toque. Ei, que chavou. Vale, vale, podes dar máis dun toque por vez. Iso xa vai ser mellor. Claro, claro. Sí, sí. Agora sí, agora xa. Ei, que chavou. Claro, agora tamén intenta facerme máis dano. Ui. Ai, non me deixaba darle máis. Ah, sí, este momento un pouco peli de medo. Pero como veis tamén un xefe que aproveita o fondo. Vai o sombreiro para o fondo. Xa estaría, creo. Oi, oi, que caio, oi, que caio. Oi, caín. Pues primeiro nivel superado. Estoy aquí tocando Euroconector. A ver si queda esto con máis brillo. Ahí está, sí, cando sube un poquinho. É que o Euroconector da Saturn dá un pouco de señal un pouco raro a veces. E entre habitación e habitación, pois unha pequena animación moi básica. Aquí non é como a intro. A intro a verdade que non lembraba que tivese ese acabado, que parece bastante correcto para un xogo que tampouco e tal. E aquí está un minixogo, efectivamente. Distintas caixas. Que tal, Pepe Chao? Que ven verte por aí? Cantas moedas vas a empregar? Pois poden ser 5, 10, porque vou seguro. Pois veña, 10. 10 creo que eran mellores premios. Tens que aí seguir as caixas. Vale, que vou querer a cabeza vermella. Boa, perdina. Creo que está no mesmo sitio. Entón, debería ser a que está marcando entre as 9 e as 12. Na diagonal das 9 e as 12. Entón, agora sería na que están as 12. 1, 2, 3, 4. Eu creo que está aí. Vamos ver que pasa. É que a veces hai fora de plano. Ah, unha chapiña. Pois nada, pois gastei 10 chapiñas para ter unha chapiña. Veña, doblar, non podo doblar porque non teño doble, non? Ou si? Veña, sí, vou intentarlo. A ver. Ah, o por 2. Vale, vale. Pois vou seguir aqueles 2. Que hai un momento que os perdo. Busque, xusto que está ao fondo de todo. Que eu creo que me saltei por aí un. Ese hai un por 2 aquí. Hai un por 2. Moi ben. Home, imos intentar recuperar algún máis. Vamos recuperar outro máis. Outro por 2. A ver cantos hai. Vale, hai 3 xuntos. Vou seguir o do medio, mas xa que me desvíe máis dun. A non ser que empece super rápido. Non é tan doado como en outros, Eu creo que quedou xusto no do outro lado. A ver se malo sea. Pois nada, pois xa está. Isto é minixow, basicamente. Non ten moito máis. Imos ver se teño aquí unha pista de como vai o final de cada fase. Mentras cargamos a seguinte. Nada, xa non quero. Ala, chao. Adeus. Veña, ten un bo viaxe, volve pronto, si, ó. 10 minutos, 10 minutos. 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 10
Pois imos da habitación de Betty á habitación de Kevin. Estou aquí vendo se me di algo de que é esa última cousa do final. Espérate que me vaya aquí. Espérate un segundo, que estou lendo as cousas, por favor. Pantalla, puntuación, Sí, pero non pongo aquí que hai que facer. Un momento. Descuidémoslo. Vale, stopou. Creo que debe haber algún sitio que saen estos todo o tempo. Que non sei exactamente que son. Sigo sen saber moi ben que son. Son como bolsas de té. Pode ser. Non, son como casas. Non sei que decirvos. Se alguén sabe que pode ser isto, mandade un SMS a Recuncho. E aquí metemos a batería no caixón correspondente. Agora isto ten posibilidade de mentres o clásico truco de mirar para baixo. Efectivamente, donde había unha vida que non vou pillar porque xa se me foi a pinza. Moi ben. Sabía que había algo disto, había. O clásico investigar en plataformas un poquinho. Pois como decía, son 4 mundos. Antes de premer, imos ver se hai unha cousa aquí abaixo. Agora creo que hai unha morte segura. Porque sí que hai camiño por aquí. Pois imos mira, por aquí hai reloxos e demais. Imos ir por aquí abaixo. Non, xa o digo, é sinxelo, pero ten varias rutas, as fases. Pero entendo que podemos ir por arriba tranquilamente. Non, non tires, non tires. Non vou tocar nada, eu iría por esas moedas, pero que necesidade agora ir por moedas cando está isto tan no límite. Imagino que volverei a aparecer a pila ou o que fose. Vale, xa, aí máis mediante. E agora metémoslo no tren. E aquí temos. E aquí temos un bonito momento. Direivos que, claro, falábamos antes do Toy Story. Hai videoxogo de Toy Story que saiu, creo que ainda encima, un ano despois. Non sei se do propio 95. Para, se non lembro mal, Super Nintendo e Mega Drive. E hai que dicir que visualmente son bastante interesantes porque teñen bastantes truquiños para optimizar aí ao tope o xogo. E isto é un elemento e que este mismo mecanismo aparece no Sonic, creo que no Mania e no Sonic CD. É posible que no Sonic CD tamén sea unha cousa semellante a isto. E aquí saltamos. Estes como se mataban. Aquí pegalos pola espalda, creo que era. Ah, non, que este... Non lembro como se pasaba estes. Ah, sí. Ah, vale, e agora a verdade que non lembro, pero mira, xa postos. E nada, o mismo que cos outros directos de Shadow of Colossus que están pendentes ainda, está aí descargando o vídeo. E xa subiremos entre mañá e pasado. Estos tamén, pois terémolos máis cortadiños, máis editados. Estos sí que van a ser vídeos máis curtiños. Eu creo que en 15 minutos pois xa se pode ver un poquinho todo o xogo. O Clockwork, ao ritmo que imos, eu creo que me vai dar tempo a pasalo. Ah, xa sei que hai que facer. Aí falta unha letra. Vedes arriba que falta unha C, un C. Pois hai que pillar o C. Hai que pisar no C. Vale. Entón non cheguei porque calculei mal, pero ahora sabía o que había que facer. Claro, hai que darle a letra que falta. Decir
a música que sona ao final de cada fase é distinta a segunda ambientación. O porque aquí soaba con máis que a instrumentación dos instrumentos que sonan na habitación de Kemi, pero na habitación de Betty sonaba todo máis como country, aí con banjos e cosas así. Logo cando cheguemos á cociña, que é a seguinte, pois vai haber outro tipo de música. Entón, é detalles así curiosiños que tamén cambia a música de final de fase, a instrumentación. Esto creo que vai ser a clásica fase de autoscroll, efectivamente. A lembrase ben, creo que se podía facerse en tren case. Sí, pero isto é xogala moito. Imos ir a pasala. Ah, vale, entón este tren iba por o fondo, claro, xa lembrou esta cousiña. Así pillamos o tren de aquí arriba. Se non temos o de abaixo, pero entón ven por aí. Aí ven por nós. E aí temos invencibilidade, moi ben. Pois é un xogo bastante sinxelo a nivel de deseño de niveis. É fácil de seguir. Pero eu creo que funciona ben tamén eso para rapazada, para xente máis noviña. Mais alá de que lle pillen medo os espertadores. Pero que non lle ten medo o espertador, Esta canción, este tamén ten bastante banjiño. E agora este tren vai para baixo. Espérate un segundo, se teño aquí onde caer. Imos ir todos no mesmo tren. A ese nos hai. Que entendo que non é o que en principio se perdestes que tes por arriba, por aí. Parece máis tranquilo. Non dixo nada. Lembrade como sempre, no caso de Saturn estamos xogando con sistema original, mando Saturn e co CD aquí. Todo dito, nada de emulación. Primeiro porque é complicado emular Saturn. Bastante complicado emular Saturn. Por que non? Temos a posibilidade, así que máis cómodo tamén. Aí está. Polo aspirador. Imagino que ahora xa é. Son niveles curtos, xa vedes. E este non tiña nin para saltar. E ahora aparece ese señor aí, non lembro por qué. Que era o boss. Cando aparece ese señor. Sí. Pues este era o Road Transformer, unha cousa así. Ai, estopoumo. Quero lembrar que había que lanzarllos. Ah, non. A música dos xefes está bastante interesante. Ai, lanzaba un boomerang aí. Aí, deume 2 veces mal, Cortámolo. Aí está. Volve. A ver si lanzamos uno aquí. Ahí está. Clásico sinal de xefe cando ten pouca vida, que empeza a petardear iso que non vexas ti. Ui, que se defende aí. Aí, ahora onda expansiva. É unha chorradiña, pero dalles do quiño aí de espectacularidade.
Moi arcade ese final. Ao final, o xogo tamén estamos falando, creo que o Bog tamén, pero estamos falando de xogos que che pedían pasalos dunha intentona, non tiñas máis que continúes ou senón volver a comezar unha vez que perdías estos continuos. Non había puntos de control como xa outros xogos dos 32 bits xa teñen máis asentado, e incluso algún xa de 16 bits como o propio Super Mario World gravas partidas, non lembro mal. Veña. Agora, pois agora quero 15, veña, total, para perdelas agora. No vermello, veña. Eu creo que estou perdendo. Nun destes xiros para arriba estou perdendo o que? Vou darlle a este. A ver que pasa. No. Pois nin por asomo. Unha vida. Parece ben unha vida, temos 10. Ai, non tiño dobrar. Tiño dobrar. Ai, non quería. Ai, pois está todo alternado. Pois a ver que pasa. E que hai un momento aí que xira que estou perdendo todo. A ver que pasa. Xa sabía eu. O das caixas, aquí comenzaron as loot boxes. Sí. Euros do bidú. Ala ti. Pois sí, é que non un pouco iso. Menos mal que aquí tampouco me vai nada máis, pero en fin, marchamos. Ese era, ala ti. Chegamos a kitchen, que eso en inglés, en galego quere decir cociña. Cousiña. Que cousiña. Pois editamos aí un pouco os inimigos, tal. Aquí. Lembro que aquí esbarapa bastante o chan. Efectivamente, no trapo non, pero no outro sí. O sea, isto sería un equivalente da fase de xeo, pero levado a cociña. Pois mira, xa vos digo que é bastante canónico. Esos son ovos que levan salchichas por patas, pero na mente de quen saiu esta idea? Vamos a facer unha comprobación. Non hai vida por aquí abaixo, así que me vou saltar. Non! Que me saltei. Si é certo que cando xogo Saturn noto un pequeno retardo, porque a verdade é que aquí temos unha pasarela un pouco interesante, que claro, Saturn ten saída Euroconector, que conecta un adaptador que logo vai conectado a unha capturadora e logo me manda aquí a tele. Entón, algo se perde. O peor sería xa se xogase directamente no OBS, que eso, coñecéndome, podría ata ser tamén. Ollo aí, combo, dame unha vida por facer un bo combo. Moi ben, hai que pesarse. E temos por aquí este camiño. Te lanzan aquí cousiñas. Nada, esperalos, non ten moito máis. E agora aproveitamos que somos invencibles para facer aquí a gran carreira. Voume arrepentir. Pois non, saiu ben. Xa me dá igual que me desti. E aquí, a ver, unha cousa que eu creo que diferencia tamén que un xogo pensado para consola, en la que falamos de que antes tiña cousas arcade como os continues. Eu creo que aquí este é un xogo que supoñen que cun toque morres 2 anos antes era o habitual en consolas. O sea, unha cousa que se foi suavizando logo con Mario, contendo o cogumelo para ser máis grande, todo isto, pero xa vos digo que vale. Isto non me aspira, non? Vale, todo aí viñamos vindo a algún lado. Moi ben. Ollo cos fogóns, que aquí ainda non había inducción, non se inventara, era unha 94. Como todo o mundo sabe. A inducción inventouse cando a Nintendo 64. Ui, ai, se me deixa bon. Hai que subirse el, ei. Imos forzar, forzamos. Moi ben, unha vida aí. Ai. Aquí, un repaso da historia da cociña. E agora hai que ir por unha O.
Veña. Ai, pensei que iba a mudar antes de que caese eu. Estaba aí ao lado. Veña, que antes de que remate o streaming caemos un anaque. E seguimos en Recucho Gamer cando son as 7:12 da tarde. Hoxe é martes, xa estamos máis preto do weekend. Xente xogando Rust, mentre ten isto de fondo. Imos agora a esta fase de que vai haber, na que vai haber auga con xabón. Hai que lavar os pratos. O ballet de lavar os pratos. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Aquí romperon a cachola con esta parte da fase. E nada, aquí outro efecto así un pouco chulo de perspectiva. Pois nada, auga que sube baixa e vese a perspectiva. Que é unha chorrada, pero que claro, naquele momento chamaba a atención. Ah, que non podo sumerxirme máis a cabeza, moi ben, agora. A ver si. Esta fase creo que xa era das que diste. Sí, o de caer en riba das villas era. Non, non. Uf. Pois menos mal que non é unha caída sen fondo, senón ya estábamos. Pero ahora aquí cuidado con tráfico aéreo. Claro, aquí hai que esperar a que isto se valeire. A ver si conseguimos vida por aquí arriba. Esto por pedir papas ir por aquí. Venga. Diríamos que tamén esvara bastante todo, Ese estaba claro que iba a ir para aquí. Que caída máis parva no helicóptero. Ah, comezo de fase, sí. Cousa importante, non hai puntos de control nas fases, entón sí, importante, non falei moito, pero cando topamos unha especie de chaves, a de bronce, recuperamos un punto de vida. Son esas rodas dentadas que temos aí abaixo. Se conseguimos un de prata, creo que encheríamos todo. E se topamos un de ouro, conseguiríamos engranaxes extra. Non sei se di engranaxe. Roda dentada, vou dicir. Digo mo eu. Bueno, esta é unha fase das que hai que ter calma, porque senón pois peor vai ser. Agora vou intentar seguir, porque aquela rota só era para pillar unha vida. Imos ben. Aí está. Un toque máis. Aquí temos o estropaxo. Non se diga. Bueno. Non. Si, a ver, de vidas é xeneroso o xogo, Como está o tráfico aéreo, Vale, pois unha C. Xa ves que son fases curtiñas, Aquí notábase que este xogo había que sacalo antes de que... No, foiseme. Ai. Pois quédanme 2 oportunidades, creo. E tamén aquí unha versión que soa distinto a como soaba nas outras habitacións. Pois xefe, que xefe tocaba aquí? Era un señor tamén tiña salchichas ou cousas. Botaba lume, creo. A música tan outra vez. Gustaba moito o son que facía, verdade? Ollo que ven aí o caldeiro. O corno refíreste ao nariz. No. Uy. Vale, este creo que vai a acabar comigo. Sí, home. A ver. Que estaba aí arrinconado. Que lle deron corda. Home, posme esta música tango, bailo eu, farún. Isto...
había que demostrar que isto é 32 bits, que teñen que estar moi animadas as personaxes. Que isto non é 16 bits. Isto non é un juego, Isto é Toy Story 0. Como esvara este chan. Dalle aí. Xa estamos aquí no límite. No límite do ben. Corre. Carai, que corres, Que calculo mal cando volve o... Cando volve o cazo. Xa van 3 vidas con este. Mira que ben. Estaba botando aquí a tardiña. Que é exactamente ese boneco? Agora volve, fora, veña, ala. Non, é por avaricia, porque faime moita gracia o ruido que fai. Parte, é tango, pero un pouco paso doble a canción tamén. Está aí no punto intermedio. Un pouco así Gato Montés. Tan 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 tan. É a nova de Psy. O coreano este. Sacou unha que parece un paso doble, pois é esa. Veña. Xa estaba eu forzando aquí. Menos mal que non me deu o golpe. Veña, imos un pouco mellor que... Creo que se está poniendo xa vermello o polo. Eu creo que xa un golpe máis de forno xa está. No. Está hinchado, está hinchado. Ai. No límite. Ben, xa está agora. Ten que estar. Pero non está ben vermello, Está vermello Konami. Que era o sistema de vida que tiñan en Konami, que se poñía super vermello o xefe. Ih. Xa está. Arredemo. Que eu quero forzar, pero que non. Ahí está. Uy. Ay, 36 anos teño. Fame gracia isto. Pois imos polo último mundo. Xa non lembraba que era tan rápido este xogo. Imos de probar o segundo, que teño ganas de ver as melloras. Como vedes aquí a introducción, que tamén que se vexa que lle pagaron a alguén para as animacións, pero basicamente un señor correndo un lado por outro, non ten máis estas intros. E volvemos a... Mira, vou pasar. Non quero saber nada de ti, señora que te meteron aí para facer bonus. Ala, chao. Adeus. Aburiño. Como diría Paco Lodeiro. Un saúdo a Paco Lodeiro, que seguramente non está vendo. Outro día veno aí nunha cousa que cerca da casa. Estaba en moreno camín, non era difícil. Ata aquí información do tráfico de Paco Lodeiro. Imos ao ático. A ver como se me dá. Eu este lembro que tiña mala baba as fases, pero claro, está falando o meu de... Onde actúa? Que está? Onde actúa? Ah, mira. Tes aí quedada. Pues música así jazz para o ático. Ah, xa lembro aquí cousiñas que se podían facer. Entón, claro, ver. Ajá. Que non é chiringuito jugones, porque aquí somos jugones, somos aquí. Esto ten que haber maneira de saltar por aí arriba, porque lo poño aquí abaixo. A música desta xa era un pouco... Mira,
Non creo que chegue moita xente aquí. Xa non nos esforzamos tanto. A ver. Todo para pillar unha vida. Tampouco. Chiringuito de lambóns. Este gustaba moito. Ya, pa. A ver a camiño por arriba. Xa lembro. Ui. Sí, xa lembro aquí que vos esforzades moito en... Non lle din. Este mandache bastante ben dirixido e lento. O problema é que vai lentiño. E claro, no momento que espega o seguinte salto... menos mal. Vale, importante non meterse, que hai un reloxo. Seguramente haxa algo de vida. Efectivamente. Creo que había un botón para abrir esa... Somname cousas agora. Xa está. Unha meixa de carril ou un macarrón. E que non sei exactamente que representa. Claro, isto en teoría tostoso. Este como se mataba. Claro, este se fago aquí... era facer... Mira, o clásico, que me den un golpe. Ui. Vale, bota para atrás. Pillei a vida. Isto estou facendo malamente. Isto non foi pesado así. Vale, se de uns cantos golpes vai para atrás, vale. E cando chega un punto... Efectivamente, agora aquí salto. Entón cambias de sentido. Ahora vas para ali. Mira, xa está. Xa fartei. Ese inimigo xa non gustou na fase que saiu antes. Non vexo aquí que motivo habería. Aquí hai Pondanger, que como ben sabedes é a capital de Algeria. Algeria. Ala, pum. Pero nada, espera un poquinho. Non hai presa. Patapum. E volta a comezar. Tamén a música. Ui, sí, os dinamitos estes. Claro, estes. Ahora, 3, 2, 1, carapum chimpum. E aquí segundo que iban rompendo. A ver, aquí 3, 2, 1, carapum chimpum. Isto, claro, a partir de aquí xa digo, ui, hai un xogo para min que é o Bomberman. Esto, a ver se os pillo. Claro, porque este, se o pillo e lanzo para arriba. ¡Ah! Pensei que iba a bater no oso. Ai, sí. Ai, non pillei iso. Sei parvo. Oi, señor da bomba, podes vir por min? Adeus, está fatal. Pero nada, tiñamos aí unha vida para pillar. Que non íbamos pillar. Lembramos, por si alguén se acaba de incorporar, estamos xogando Clockwork Knight, xogo de Saturn, aparecido por primeira vez en Xapón en novembro do 94, uns meses antes de que aparecese Toy Story. E aquí, mellor que non me rompan o... Moi ben, esa foi moi bo tiro. Ai, Nadal. Un Nadal distinto. Sí, dicía, xogo de Saturn, que agora teñen pegado un chimpo aquí de carai. Como non foi o chimpo. Iso, que saiu en novembro do 94. Plataformas, un dos xogos de saída da consola, xunto a Virtua Fighter Daytona USA. E en Europa foi un de fútbol que se chamaba Victory Goal, que tamén usaba esta técnica de estadio e campo en 3 dimensións. Sabía que víamos. ¡Ostras! No, desde o comezo de nivel non, por favor. Este é o comezo de nivel de todo. É comezo de nivel de todo. Pues nada, a speedrunear. ¡Ostras! ¡Ostras, que mala baba este xogo! Ahora están me vindo cousiñas. Veña, ala. Isto xa bichedes. Pois sí, creo que foron os 4 xogos iniciais de Saturn en Europa. Logo, o quinto creo que é o Panzer Dragoon, que xa os digo que no seu momento foi o xogo máis caro da historia naquele momento.
siquiera a nivel de despliegue de deseño artístico e demais, sí que tiñan. Xa só que tiñan orquesta para varios dos temas, das fases e todo iso. Cando digo orquesta, refirme a orquesta formación clásica. Isto está se me complicando aquí. Nada, imos a ir batendo. Hicimos todo. Mira, vou facer que me dé un golpe e tira. Ai. Estamos outra vez no límite do ben. Tomés, antes non perdín por golpes, senón por que me aplastou directamente unha caixa. So, never forget. Así pillamos unha vida por aquí. Pues agardar outra vez, que xa vemos que o precio... Non te metas pa aquí. Sí, pa onde vas? Aí está, moi ben. Traballo fino. Estas son as coreografías que molan. John Wick fan disto todo o tempo. O sea, o éxito John Wick fan cousas así. Sí. Vale, entón, lembramos, por aquí tiña que haber algunha cousa de estoupar destas que eran vida por aquí. Pois non. Coca-Cola. Papum. A ver se atopo aquí unha vida. Este oso, que pouco me gustan os osos estes, Mira como dispara, non é nada cómodo o disparo que me deixa. Non! Vale, se estoupou tamén o col... pero ti vas a estoupar, que che pasou? Non! E que... Quero pillar iso dai... Oh, non podo. É que me vai dar iso. É que me vai... Nada, gracias por pasar, Farum. Como se chaman eses do... Que non sei como se chaman eses do límite do ben e mal. Aí vamos a avanzar aquí rápido. Lembramos, logo nada, por adiantarvos un pouco, o bug é o mesmo concepto a nivel de personaxes en dúas dimensións, sacados de deseños en 3 dimensións, con fondos, escenarios en 3 dimensións. Que pasa? Que no back sí que temos movimento cada fondo para diante. Serán, pues igual sí. Vale, se non lembro mal, como hai aquí a cousa de prata, e vou a pillar agora neste salto, moi ben. Se vou cunha vida máis, moi ben. Un avance xa. Tô no límite do ben. Esta canción, igual que as outras eran animadas, esta ao medio minuto xa está un pouco que... Nada, para que ir cun golpe máis e logo vou as presas, moi ben. Tapum, chimpum. Fíjate que ainda me aplasto uso. Pero nada, precisamos un toque máis. A verdade que non estou mellorando dun intento para outro. O que hai que dicir que o gamer é un animal que bate 2 veces ca mesma falta de vidas. Era así o refrán, non? Moi ben. Non me chega. Boom. Ai. Veña, vai a boa. A boa que aquí é xogar outro xogo ainda. E nada, por lo demais, lembrarvos, o domingo estaremos en Pontevedra no Lerezap, xogando con Bosco ao Trivial Gamer, 15 preguntiñas. Se vos pasas pa ali no recinto ferial de Pontevedra, pois a 6 da tarde estaremos aí con Recuncho Gamer. E haberá premios tamén pa xente vos pasedes. Imos ver se xa están anunciados, así vos los digo. Se non, tamén vos podo adiantar, que teño por aquí o dato. Pero basicamente sería para os 5 que mellor que dedes, pois
xogos, camisetas, alguna... Creo que son Blu-rays de anime. Tamén os que queres ter para... Venga, 2 vidas. Que é canción a que me está sacando, non me apetece nada. É no límite do Pepe Chao. Vemos que este señor que estamos controlando chámase Pepe Chao. Pepe o de Chao, non? Non vou forzar, que xa mo sei eu. E o mércores volvemos co dicionario gamer. O mércores da que ven, non mañá, senón o mércores 31 de agosto. E a partir de aí, pois nada, iremos anunciando distintas seccións que iremos tendo. E seguramente... Ai, gañei unha vida. Moi ben. Traballo feito, finísimo. Acaba de apagarse un pouco a luz. Parece que lle dou o cable. Aí está. Aí está. Agora vese mellor. Claro, que non sei se hai moitos cables de saída de Saturn a Euroconector, que... Moi ben. Unha mellora, polo menos. E caeu, estopou, fixo pum. Esto creo que había que facerlo rápido. Ah, non, esta non era, é máis tarde. Vale. Esto de aquí está ben. No, non, vale, estopa, da igual. Vale, aquí hai algo. Ah, invencible, agora sí. Agora sí. Igual tería que ter esperado. Tería que ter esperado que estivese subido. Ah, non pode ser. Ai. Ao final vou ter que editar máis o vídeo do que pensaba. Ah, isto funciona como un escudo. Ah, vale. Ah, vale. Xa sei como se pasa o xogo. Que o xogo pasabas así. Hai que ir con isto todo o tempo e xa está. Podo levar... Ai, quería levarmo. Venga. A ver como pasa o xogo. Claro, levo pa estes e xa estaba. Moi ben, pois xa está. Ala, veña. Parece máis aceptable sair con 2 vidas aquí. Eso sí. Para agora. Nunca memorizo canto traxecto é aquí. Igual dábame tempo facelo todo dunha. Para que forzar? É fermosísima esta peza. Ah, pois igual sí que me daba tempo. Ben. Pois aquí temos a precuela do Kingdom Hearts, como vedes pola arma que usa este personaxe. Bueno, precuela, falar precuela nun Kingdom Hearts, que xa non sei en que orde están xa os capítulos de todo eso. Ajá. Vou aprendendo cousas de cando en vez. Non, non. Non preciso diso. Ti, tiri, tirim. Eu creo que se fago trampa aquí así. Sí. Xa lembraba algo así. Non? Estopa. Aí está. Estopa. Ei. Entón, agora
Vale, piade invencibilidade, pero cando estés o case arriba. Entón agora cando poda pasar, pois invencibilidade e xa está. Mellor xogador do mundo, xa está. Veña, imos aló. Eu tengo outra pinta xa. Que este era o conto. Veña, xa, era caer xa na R. Pois se sai xa todo. En fin, custou, esta foi a primeira do ático. Queda outra do ático, queda o xefe final. Non estamos moi lonxe. Levamos un pouco menos de unha hora co xogo. Lembramos Clockwork Knight, todo lo que abaixo o nome. Xogo saído en novembro no 94 para Sega Saturn, exclusivo Sega Saturn. Imos esta segunda parte do ático. Como vichedes, unha fase super divertida. A música nesta está mellor. Xa outra cousa. Aquí quero lembrar cousas. Sí, voy rápido. ¿Se puedo pasar a fase por aquí? Cosa, teño que ir... Ah, xa liei. Vale, como baixo aquí, No, de ninguna maneira. Por la última, debe ser la última, ¿no? O vai ser o clásico labirinto de cara final de xogo que a ninguén lle parece divertido. Seguramente. Sí, porque pinta que nos van a facer falta reloxos. Tampouco pillei tantos. Vale, pues por aquí non é. Por lo que sexa, pinta que por aquí non é. Entón saio aquí. Vale, pues imos verse aquí. Non hai nada como non acordarse de ningún xogo. Vale, entendo que esta non é porque aquí hai 3 caixas que nos darían pa aquí. Non creo que nos deran tantas caixas boas para sair. Está un dos nosos inimigos favoritos. Algo pola parte de que non. Por suposto non veñen sós. Se deu por abaixo tampouco fago nada, verdade? Vale, agora aquí teño que pegar o chimpo. Vale, e agora cambia de sentido, por favor. Por favor, vos lo pido. Tedes moito medo de min. Ahora xa está. Non quero volver esta ruta. Non quero. E volvemos ao comezo da fase, como quen di. Ou non? Eu creo que sí, sí. Imos ir na segunda, a ver que pasa. Non vai ser a segunda, verdade? No. Isto houve uns diseñadores que dixeron: isto vai ser super divertido. Imos poñer un montón de caixas sen ningún tipo de pistas. Acabo de librar aí do que non está librado. A parte boa é que, ainda que perda a vida, polo menos xa sei que caixas evitar. Entón, non é nin a segunda, nin a cuarta. Perdón, nin a terceira. A primeira vou dar por feito que non é, porque é que vai pillar todo o mundo. Entón, esa sabe que non é. Segunda non. Agora aquí vai verse unha corda. Esta, vale? A seguinte non é. Entón, teño dúbidas entre dúas. A saber... Estou entre esta e esta. Vou pillar esta. A xente que só este escoitando, isto ten pinta que sí. Aquí sí que estamos. Moi ben. Se estás me dicindo que isto é unha fase que unha vez memorizas é así de curta, ou ten máis cousa, ten máis chicha.
Que hai aquí? Maravilla, isto gustoume moito. Isto me moita satisfacción. Que como caen os pinchos eses. A ver. Estopa. 3, 2, 1. Cabum. No. Ai, veña. Por lo menos sabemos onde está. 7 vidas quedan. Isto vai estar. E despois temos que xogar a un bug, que é un xogo que non sei. Non sei xogar, que non o xoguei nunca. Este, por exemplo, pasei no... As súas 6 veces, tranquilamente podo te lo pasaba este. En outros tempos. Non vos sei decir a que velocidade vai o xogo, se vai a 30 ou a 60. Sendo pal, seguramente vai a 25, claro. Porque fago iso cando hai este movimento que me sai moito mellor. Xa está. Pinta esta parte tamén divertida. Seguro que con esas caídas morremos, verdade? Clásicos pistóns do ático. Que non ten un pistón así subindo baixando no ático, verdade? A que sí, compañeros? Que un chisme. Sí, o que precisaba era un osiño desos que lanza cousas. Ai, ben, pilleino. Menos mal que estaba ese pistón onde creía que estaba, porque senón... Imos ir con calma esta parte. Ai, sube lento pistón. Uy. Que non me gusta nada o helicóptero este. Sí, ahora que iba por ti. Aí estamos. Moi ben, traballo fino. E agora aquí pois hai unha cousa de invencibilidade. Que en teoría alguén que supera usala usaría moi ben. Se vai acabar. Uy. No límite de... Non, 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 non me tires, non me tires. Uf, cheguei. Veña, que estamos aí. Estamos aquí, plataformeiro. Momento plataformeiro un pouco... Oh, esos osos aí. É que... que acabo de esquivar. Sube máis rápido. Non podo subir máis rápido. Que non quero volver a esta fase nunca máis. Dime que xa acabamos, total. Seredes fases curtas, para que metedes máis? Ten pinta que sí. Veña, un acá. Aí está, moi ben. Xusto no último intento que tiñamos. Unha vida. Era unha vida que nos daba, moi ben. Pois mira, 7 vidas máis que podíamos ter. Saúde. Pois xa imos co xefe final do Clockwork Knight. A ver, o xogo é o que? Está ben. Aquí vemos un pouco unhas fases. Un proto Toy Story. Isto xa é xefe final. E non é xefe final, é o xefe de fase. Vale. Ostras, este era máis complicado do que lembraba. Ui, vale. Isto teño que aprendermo. Como vedes, vai pisando en distintas teclas e ao final pasa o que pasa. Vale, agora ca cabeza creo que podía facer isto. Efectivamente. E agora creo que este era complicadísimo de esquivar, se non lembro mal. A ver se lembro o patrón. Ahora facía iso, que baixaba aí o chisme. E non lle podo dar, a non ser que este por debaixo.
Isto, non sei se alguén foi ao cine esta última semana a ver a de Jordan Peele. Nope. Pero ten un aire alguna cousa. Olha aquí, que ahora vai facer aquí. Efectivamente, vai facer aquí o baile sandonguero. E aí me pillou. Vale, pero ben. Ben. É un xefe que se non ten moita vida, algo se pode facer. E se non ando eu perdendo golpes con tonterías. No, claro, se ando perdendo con tonterías, pois paso o que está pasando. Mira, e se xa nos tiras e imos para baixo. Ahora foi. Ahora acelero máis rápido que antes, Oh, que me pillas, que me pillas, que me pillas. Vale, ahora vai por abaixo. Agora sube, veña, sube. E abaixo, veña. Hai que medilo, hai que medilo, hai que medilo. No, ahora que fai? Que fai agora? Ahora fai, aí, a ola. El gallo sube, veña. Bamboleo, bambolea. Ah, moi ben. Ah, e ainda quedaba unha... Ui, sí. Veña, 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 veña. Está bonito, está bonito. Aquí non hai que perder os toques aquí, porque ao final chega o último tramo. Chega o último tramo perdendo unha de vida que non ven a conto. Pasa aquí. Veña, para baixo. Imos para baixo. Opa. Espectacular plano, con esa cousa diante de nós, para que non vexamos nada. Non vai pillar. Ai, non contaba con que baixase outra vez. Ai, mira como derrapa, o Clockwork. Non, chamase Perepecha, o Clockwork. É que funciona a corda, non é un nome. Veña, aí movimento sandunguero. Brazo para un lado, brazo para outro. E veña, abrazada. A crawl. Sí, é un movimento, un ataque a crawl. Vale, este ataque, como se... Vale, veña. Ui. Este vai me dar. Ah, non foi golpe, vale. Carai. Non sei como estou esquivando algún ataque, pero pareceme estupendo. Ai, iso non contou. Claro, se en vez de afastarme tanto agora. Moi ben feito. Vamos saltar aquí. Bueno, ollo. Oh, a princesa, que ben, que cousa normal. Pois en principio xa estaría.
A non ser que haxa outro xefe por aí agochado. Non creo, non? Non sabía se acaba de estopar o malo ou estaba vendo aí a París de Noia. Pem, pem. Pois agora sí, último xefe. Lémbrome como era, pero non moi ben as mecánicas. Sí que basicamente, isto é unha cousa que pasaba nos xogos da época. Quero dicir, agora, se cas 5 vidas non dou feito, hai que volver a comezar a ver. Fai unha hora. Esta homenaxe a Strauss. Zaratustra. Moi ben, xa perdí un golpe. Non lembro exactamente. Ah, vale, vai que darle na man. Vale, agora saca aí o chip da tele. Aquí vemos que esa é a mecánica, que ten que bater co chip da tele niso. E mentres temos que andar esquivando os ganchos. Os ganchos. Aí estamos. Entón, agora o primeiro golpe vai caer isto de aquí. Entón, agora isto na cachola. Aí estamos, moi ben. Esta mecánica. Pasa que os brazos cada vez pues, van a facer un dibuixo distinto. Entón teño que ter cuidado, efectivamente, de que non me pillen por onde non é. Isto pinta que en un momento vai baixar, efectivamente. Aí estamos. Non é moi complicado unha vez que sabes a mecánica. Eu creo que isto de aquí en concreto. Aí estamos, no límite, pero está ben. Isto non é complicado. É complicado é os brazos, intentar saber de primeiras por onde van vir. Sí, isto non entendí moi ben este ataque. O sea, a dificultade do ataque, que decía onde estaba. Estamos xa case. E agora aquí na cachola. Que, a ver, non está mal, pero un pouco. Case me parecía mellor xefe o anterior. Ah, vale. A nivel de mecánicas, porque este como moi esperar, atacar. Outro era un pouco máis. Sí, tamén tes que andar agardando demais, pero máis dinámico. Este un pouco, como vedes, máis. A ver, que agora perderei, porque os ganchos ainda non os teño ben pillados por onde veñen. Pero estamos case. Non sei cantos toques son, a verdade. E xa está. Vou escapar, non vai ser que me leve aquí un golpe tonto. Pero diría que xa está. Aí estamos. E parece que vai a abrir. E ata aquí a festa. Todo o que ven. Puntos, que isto tamén é unha cousa. Os puntos realmente tiñan sentido nas máquinas arcade para facer competición en Resident e tal. Aquí, como non hai modo online, eran destas cousas que ainda quedaban de online. Imos co final do xogo, que esta intro está un pouco mellor. Moi ben. Acabou, moi ben, bravo, os apertas, moi ben, bravo, aplauso. Ah, era todo un teatriño.
Si, apareceu indo o xefe do primeiro e vino por aí. Ah, sí, estos son os créditos que pois xa temos aquí a cantante. Estes que non eran malos temas, os que metían aquí no créditos do xogo, xa nos 32-bit. Baby, don't you ever doubt my love. Yes, I will Igual ver esa maneira de gesticular, non? come. Aparte vai a fotograma. I'll be there. Don't you worry. Can trust me with all your dreams. Ai, podesme confiar todos os teus sonos. Bebé, You will never nunca perderás o meu amor. promise you this heart is true with my lips for you. Ahora non sei, que dixo moi susurrao. Don't you walk Xa vos este nivel de expresividade que tiñamos nos 32 bits. my arms from Nas cinemáticas, perdón, nas escenas cinematográficas. Eu pensei que aparecían os créditos xa agora. Will loneliness bring you down, baby? You know I am here for you. Always true Efectivamente. to me. When you near the special hand, baby. You know I am here for you. Jump Superstar. Que ten unha armonía semellante. Aparte de ser jazz, é moito máis movida do Super Mario Odyssey. Perdón, Mario Odyssey. E aquí está, xente que traballou. Construcción de mapas. Non. Sigue sendo unha época na que os videoxogos sácanse con pouquiño. Con pouquiña xente. Porque en Mega Drive, lembrade, por exemplo, o Sonic 1 son 8 persoas. Era un dos xogos máis tochos. Aquí sí que temos, creo, unha persoa contratada só para estas escenas 3D, que normalmente xa se facían con xente externa, porque non había ese espazo en xogos en 16-bit. Claro, aquí tirabas de xente que pois daballe un pouco así a animación 3D. Sí que xa va separando xente que traballa pos sprites, como necesitan unha técnica distinta a xente que fai escenarios, pois sí que xa va separando distintos apartados gráficos, porque antes, ao ser todo pixel sprite, pois máis ou menos podía traballar todo o mundo mesmo. Solo trompeta con sordina, aparecen estas señoras aquí, polo que sexa. Isto é... era o da barretina, como se chamaba? Jimmy Jump, era Jimmy Jump, que entrou agora aí. No, Jimmy Jump, no, sí. Está Jimmy Trumpet e Jimmy Jump. Sacar aquí o piano. Esa cara e tal cual a expresión que tiña a canción, eh? For you. Baby, baby, for you. Pero iso, como xa podías meter cancións en CDs, pois xa aquí comezaban a probar, ainda que fosen os arranxos un pouco daquela maneira. Non é unha grabación top, pero íbase facendo esforzo. E aparte compoñer expresamente cancións para shows, que para min un dos que máis bestas neste aspecto é o Sonic R, que xa xogamos a... ¡Ah! Ainda que foi rescatada
Non pode espertar? Así que terá que ver en Clockwork Knight 2.